gracias. Bueno, pois nun momento da nosa historia que vai tamén marcar o futuro das nosas vidas, a pandemia que arrasa o mundo, alterou os nosos plans, ninguén previra aí escasos 8 meses que as nosas vidas mudarían deste xeito, nin que un virus tan letal irrompese nelas. Se cancelaron competicións deportivas, redomáronse meses despois e, por suposto, os torneos víronse afectados. O máis ilustre deles, o noso trofeo Teresa Herrera, tamén. Agora que aínda debemos manter unhas importantes medidas sanitarias para vencer a pandemia da COVID-19, agora que o Estadio Municipal de Riazor apenas pode albergar os nosos afeccionados e afeccionadas, agora que o noso Depor descansará unhas semanas do seu reto máis importante, queremos seguir mantendo vivo o noso Teresa Herrera e queremoslo facer regresando ás súas orixes. A COVID non evitará que se realicen 75 edicións de forma ininterrumpida. Non poderá coa historia do noso trofeo, nin co deporte, nin coa cidade. Aquel 31 de xullo de 1946, o Sevilla Club de Fútbol e o Athletic de Bilbao disputaban a primeira edición deste torneo. Aquel día, a cidadanía coruñesa gozou das filigranas de Manolo Domenech, o Xordo ou dun mozo Telmo Zarra. Despois virían encontros históricos, como o duelo que tivo lugar no 59 entre os Santos de Pelé e o Botafogo de Garrincha. Como digo, nestas 74 edicións anteriores, o Teresa Herrera acolleu outros equipos de lenda, como o Benfica de Eusebio, o Real Madrid Club de Fútbol de Alfredo Di Stéfano, o Vasco de Gama de Babá e Orlando, o Fluminense de Roberto Rivelino, o Bayern de Múnich de Mayer e Müller, ou o Flamengo de Zico, entre outros. Por iso, queremos celebrar esta 75 edición tan especial, porque este trofeo significa moito máis que fútbol, pola súa historia e porque tamén é patrimonio da nosa cidade e ninguén, nin nada, nin o virus máis letal poderá roubarnos a ilusión de celebrálo. Decía que naceu no ano 46, aquel 31 de xullo, como un torneo benéfico cuxo propósito era a recaudación de fondos para a xente máis desfavorecida, de aí que levara o nome da nosa insigne Teresa Herrera, unha benefactora dos pobres e fundadora do primeiro hospital de caridade da cidade da Coruña. 75 anos despois, este trofeo regresa co mesmo sentido vocacional e social que tivo aló no ano 46. Debemos ser capaces de transformar esta edición tan singular nunha oportunidade de axudar a quen máis o necesita. Esta pandemia, con consecuencias económicas dramáticas para moitas persoas, debe servir tamén para sacar o mellor de nós mesmos. Ese é o compromiso que ten a cidade dende hai moitos anos e tamén o Real Club Deportivo, un emblema deportivo e social da cidade da Coruña. Por este motivo, os fondos destinaránse a axudar a quen máis o necesita e toda a recaudación irá a parar a entidades benéficas da cidade. E do mesmo xeito, tamén se nos brinda a oportunidade de recoñecer o labor, o traballo e a historia do noso fútbol modesto. Lembremos aqueles bonos que se vendían nas cantinas e sedes dos equipos coruñeses que se acumulaban ao longo do ano e que servían para adquirir as entradas do trofeo. Eses bonos evocan nos eses tempos nos que Teresa Herrera axudaba precisamente a financiar aos clubs da cidade, aos equipos dos nosos barrios, as entidades e asociacións deportivas que cumpriron e cumplen un papel esencial no eido social e deportivo da cidade da Coruña. Por todo isto, nesta ocasión non podemos perder a ocasión de homenaxear ao noso fútbol modesto, do que saíron figuras tamén como a de Amancio, que antes de chegar a todo o país, co seu Depor forxouse nas filas do Vitoria, ou Manolete co Deportivo Ciudad, a Cuña co Sporting Coruñés e o mesmo Luis Suárez, que antes de vestir a zamarra blanquiazul xogaba no modesto Perseveranza de Santo Tomás. Ese fútbol de barrio que nutría e nutre o noso deportivo e que debemos poñer en valor a todas esas persoas tamén que adican o seu tempo libre, a súa vida, a coidar e manter vivos aos nosos clubes modestos. Esta edición, a 75, cumprirá con fartura estes tres obxectivos: mantermos viva unha das grandes tradicións deportivas da cidade, poñer un gran máis de axuda a quen máis o necesita e homenaxear ao noso fútbol modesto. Será unha selección de xogadores destes clubs a que se enfronte o Depor nunha festa do noso fútbol, pero tamén un xeito de dicirlle o virus que non pode connosco.
Se fará, como é obvio, cumprindo todas as normas que se establezan polas autoridades sanitarias. E tampouco quero deixar pasar a ocasión para desagradecer a todos os coruñeses e coruñesas o seu comportamento exemplar durante esta pandemia. Queda pouco tempo para o final, se vislumbra xa cerca, pero aínda permanece o virus entre nós e, polo tanto, é necesario manter estas medidas de seguridade. Tamén quero facer unha mención especial ao noso fútbol feminino. O seu crecemento nos últimos anos é unha extraordinaria noticia, non só para a cidade, sino tamén para toda a sociedade. Cada vez máis mulleres practican este deporte e fano ao altísimo nivel, como é o caso das nosas mozas do Depor Abanca. Nesta ocasión, o partido feminino se disputará entre o Depor Feminino, o Abanca B e o Victoria. E ali estaremos tamén para animar as nosas. Para terminar, quero agradecerlle expresamente ao Deportivo, a súa xunta directiva, ao seu presidente Fernando, toda a colaboración para que, a pesar das dificultades xurdidas pola pandemia, podamos organizar este Teresa Herrera, que casi nos quedamos sin él, chegamos no último mes do ano, pero chegamos, e chegamos neste 2020 a celebrarlo. Parabéns tamén e moitas grazas a todo o fútbol modesto coruñés, a pedra angular e a base do noso tecido deportivo, e tamén moitas grazas a Mónica Martínez e a todo o seu equipo da Concellería de Deportes por colaborar e axudarnos neste torneo e pola aposta importante e empuxe para a celebración deste trofeo Teresa Herrera. Presidente. Sí. A presentación que ha hecho nuestra alcaldesa, pues pouco máis que decir. Nosotros estamos totalmente a disposición do Ayuntamiento para que este trofeo, pues, este año no pasara en blanco. Realmente lo intentamos en el mes de agosto, cuando finalizó la Liga. Hablamos con grandes clubes, porque hay que recordar que es el 75 aniversario del trofeo y creíamos que tenía que ser un partido importante, ¿no? De mucha importancia, ¿no? Vimos que era totalmente imposible por fechas. El Real Madrid, de hecho, no jugó ningún partido amistoso por el tema de la pandemia. El Real Madrid tenía las dos fechas, las tenía ya totalmente cerradas para jugar dos amistosos solo con el Barcelona. Entre todos los equipos que hemos tocado fue totalmente imposible, ¿no? El viaje de equipos de fuera, pues, era bastante complicado por el tema del COVID. Y por lo tanto, nosotros ya pensábamos que, bueno, pues, que iba a ser un año, pues, diferente, que no íbamos a poder hacer el Teresa Herrera, pues surgió la idea del Ayuntamiento, de Inés en este caso, que fue una gran idea, de darle una salida, ¿no? Una salida también importante, porque hay que recordar que es un trofeo que nace de la beneficencia, ¿no? Y además, nace además de la mano, durante muchísimos años, del fútbol modesto coruñés. Yo recuerdo de niño el ir a comprar los abonos de Teresa Herrera para ver los partidos, ¿no? Iba todos los fines de semana, pues, allí en la cafetería Cervera, que se vendían, muchas cafeterías de la Coruña, se vendían los abonos y los comprábamos, y con la ilusión de ver a los mejores equipos, porque era una época complicada en la Coruña, en aquel momento. Era que esa larga travesía que tuvimos por la segunda división B y por la segunda división durante tantísimos años, y ver a los mejores jugadores del mundo y grandes equipos, pues era muy motivador, ¿no? Y es por ello que yo creo que ese doble sentido, ¿no? de que Teresa Herrera vuelva a tener esos matices de ayuda en una situación tan compleja que está viviendo la sociedad con esta pandemia, pues creo que lo hace más grande en ese sentido. Es una pena que la restricción de aforo que tenemos ahora mismo en la Comunidad Autónoma de Galicia, pues, no nos permita, pues, acoger más de 1.000 personas, y bueno, pues es lo que tenemos, ¿no? Y por otro lado, también, pues, también por problemas de fechas de la competición, porque la Liga Iberdrola no ha parado, no para con la Liga de Segunda División B. Hay partidos, tenemos partidos pendientes aún por jugar, disputar. Tenemos un partido con el Real Madrid y tenemos partido con Madrid. Con el Barça también aquí en Riazor, en La Coruña, el 22, pues es totalmente imposible contar con el equipo, y lo que hemos hecho es, pues, la misma medida, pues, utilizar nuestro equipo B y que juegue, pues, contra un equipo que representa un poco también el fútbol modesto femenino de la ciudad.